Isto non é rock and roll. É unha cousiña branca. Nos anos 70 chegou a aldea a televisión, nos 80 os electrodomésticos, nos anos 90 as guitarras eléctricas, bravura ancestral enchufada nun amplificador, en cada rueiro unha tropa de tracha, en cada aldea un consunto arroutado. Neno, ti onde te criaches, como a todos, entre a aldea e a paila, entre a vila e a cidade. Como somos de barrio, somos heavies. Como somos da aldea, préstanos a música de verbena. Somos dos chunguitos porque somos de barrio, pero tamén che nos presta a música en xebre na taberna e as melodías mexicanas no campo da festa. Porno pum, no tapadillo da ruta e os saxofós bonitos do satélite. Tal rebumbio de emocións tiña que estoupar, e está a estoupar. Neno, enche o peito e contra o mundo. Entre todos estamos armando unha forza intensa. Cada quen que lle diga como lle pete. Nos dicímoslle arroutada, tralla brava, rock bravo. O conto ferve por debaixo das pedras. Lista de grupos bravos que andan na ruta. Os escornabois de Mondoñedo, os vergalludos da Coruña, os rastreros de Chantada, os inmortais de Culleredo, Pinto de Herbón, os impresentables de Vimianzo, o Caimán do Río Tea, de Ponteareas, o Xenreira da Estrada, Caos de Moaña, Mala Vida de Laracha, Papaqueixos da Coruña e 15.000 nomes máis. Neno, reacciona. Tes a bravura toda dando couces na porta da casa. Neno, repuna da repunancia é contra o mundo! Pois, home, o Bravú axuda así para promocionarte un pouco por o rollo de que tes unhas saídas para tocar, non? Te relacionan con algunha movida que home, que te pode dar algo de saídas, es así nos medios un pouco, pero vamos, que non seguimos sendo un grupo de bodas, bautizos e comuniones toda a vida, non? Que en realidad é o que máis nos gusta. A quen lle interesa outro rollo? Home, de feito está ben. O rock bravo, pois un momento bravo que nos une, o acordeón umbilical, non? Eso mismo. Hai tal vez o certo problema de que te... Por se te que é o primeiro movimento que hai en rock galego, non? De rock galego que canta en galego e todo, pois eleva un pouco a... que a xente te relaciona sempre con un determinado ambiente, tal vez. Pero que vamos, que supoño que isto tirará un pouco para adelante, xa se irá desenrolando máis, un xito máis. Non, e aparte que, home, o único que a min, por exemplo, non me gusta é que logo querese facer unha especie de reivindicación nacionalista e, sí, eso, música. Por exemplo, para nós en música, o sea, nada máis que música. O Bravú é un encontro brutal, o Bravú é emoción, está estoupando en cada recuncho desta parte do mundo que chaman Galicia. Estoupou un día que un rapazolo do Ventorrillo baixou ao centro da Coruña e cantou iso de que pequena eres Galicia, pero a todas partes chegas. Chamábanlle Pucho Buedo, o pai de todo. Estoupou en Ourense, no lugar de Velle, onde cada domingo, na palleira da casa do Cuco, xuntábanse os vellos con pulpo e acordeón a berrar iso de o que meu é meu é meu, o que teu é teu é teu. Estupou nos anos 70, tipo revolucionario Confusion os ventos, cando berraban iso de que ei me dire non me vou, que ei me dire non me vou, que ei me dire non me vou, e no campo da festa.
Entrábamosles as rapazas e lle dicíamos iso de es de aquí ou ves a festa co son dos satélites. Pégale duro, Ramón, pégale duro e serrao, porque esta salve sabrosa tiene sabor a Sibao. Nos anos 70, en Inglaterra inventaron o conto do punk. Na Coruña estoupou un grupo que lle chamaban Radio Océano. Diante de todo, Johnny Rotten, o profeta do chapapote, tiña moita razón. A Coruña, a única cidade do mundo onde os superpetroleiros se estoupan dúas veces na mesma pedra. Urquiola, Marexeo, e ese poder tan bonito que mete medo que lle dicían Radio Océano. A actitude sí se pode parecer un pouco a actitude, digamos, dos grupos que se chaman bravos, porque era un pouco así fruto dunha fartura de tanto do que había fora, tanto rollo de Cañí, tanto rollo de Gabinete Manolete, tanta historia, e nós un pouco reivindicábamos eso de estar acatarrados en agosto, levar chupa negra e ese tipo de rollos en vez de ese tinglado tan torero, non? En canto a bueno, se foi precedente ou non, se te apuras sempre atopas un precedente, non? De algo. Se máis ben terían o que dicir eles, se se parece a cousa ou se non. Manu Chao, o carnocho que inventou Mano Negra, acudiu a Galicia en busca de bravura e atopouna. Manu tocara nos Estados Unidos con Iggy Pop e tocara no Xapón. Dixo que o rock and roll era igual nas dúas partes, demasiado monótono. Fixo rock en riba dun trator con pinto de herbón e deuse de conta que aquí o conto era diferente. As letras saen do que fago outros días, porque eu traballo no agro, non? Traballo no agro porque non hai empresa, se hai que traballar no agro. E se hai que traballar no agro, pois a mellor a vaca non anda, pois chusei co guillón e se sale un tema. Se se che tropea a motosserra, pois é outro tema. Se chegaron a vella porque ves a 6 da mañá ou a 7 da mañá, pois é outro tema, non? Cousas de todos os días. Ou se tiñas unha porta parideira que se che mal pareu e o veterinario non veo o tempo, pois é outro tema aí que che pode salir, non? Cousas así. Falar un pouco do noso, non que non os rodea, non? E o que facemos día a día. O bravo está estoupado. Estoupa na literatura con Santiago Jaureguizar en Lugo. Estoupa na prensa con Xosé Manuel Pereiro e a súa revista do Bravú. Está estoupando debaixo de cada palleira, cada vez que un conxunto carnocho poderoso jatilla con insistencia e estoupa no mar cada vez que un patrón de pesca berra polo jónigo. Manolo, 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 matámolo porco, matámolo porco, matámolo porco. O 19 unha enchenta, o 19 unha enchenta, o 19 unha enchenta. 7 botellas de viño, 7 botellas de viño, 7 botellas de viño. A canción do Gonio, que quere dicir en clave: Manolo, encontramos peixe a 19 grados e 7 minutos. Mentras que o océano siga zoupando contra os penedos, haberá bravú. Tanta paixón, quen poderá detela? Vou poñer unha música. Ves así. Fun un día ao río Arbou a pejarme un baño sin bañador. Fun ca toalla e o flotador ao chegar ali saquei o pantalón. Salto da toalla e o flotador. A xente se asusta, vou sin bañador. Hai unha bella que vai a poner unha denuncia a Guardia Civil, que si no me quieren ver, no pueden denunciar, porque a correr.